por engadir unha cuestión que non ten que ver exactamente co urbanismo, pero sí ten que ver tamén co modelo de cidade que queremos, non? E que sabemos que o próximo 31 de outubro ficaremos en o servizo de cuidadoras de barrio, non? Un programa de acompañamento, principalmente a persoas maiores, moitas delas mulleres de máis de 80 anos, na realización de tarefas, de xestións cotiás, así como tamén o acompañamento para favorecer, digamos, a mellora das súas relacións sociais en persoas, como digo, de idade ou en situación de dependencia. Un servizo que é relevante para a cohesión social nesta cidade nun momento no que aumenta a esperanza de vida e ao mesmo tempo tamén empeora a calidade da mesma, non? Especialmente na poboación maior e dependente. Ante esta situación, nos temémonos que o que estea realmente buscando este goberno municipal sexa anunciar por todo o alto o reinicio deste servicio dentro dos meses, porque esta manobra xa se ten feito nos últimos anos. Se paraliza o servicio, se retoma 4 meses despois, anunciándose como se fose unha novidade, non? Un novo programa que ofrece o Concello. Ben, nos demandamos, por lo tanto, a continuidade do servizo e que, ademais, este sexa xestionado directamente polos servizos sociais municipais. As unidades de traballo social teñen competencias en inserción sociolaboral que poden, por lo tanto, poñer, digamos, en marcha unha selección transparente e ofrecer, ademais, formación ás posibles cuidadoras ou cuidadores de barrio. Non precisamos, por lo tanto, convenios nin concursos a entidades cando na administración temos xa profesionais dedicados a estas tarefas. Trátase, por lo tanto, de dotar os barrios de ferramentas, servizos públicos para cubrir as necesidades de cuidados, de atención, que non pasan polo mercado. E se tedes calquera pregunta, calquera cousa,